o que fan é unhas degustacións toda a noite dos seus produtos, non? É dicir, o caso da leitería Quintián, son amigos nosos desde fai xa casi desde que empezamos a fazer este tipo de cousas. Este ano están a punto xa de abrir a súa empresa de queixo, a súa fábrica. Galsentur, que é unha empresa de turismo, que tamén son amigos, e que funcionamos moito por amigos, por amistades. Ben, claro, un dos millores viños que hai na Ribeira Sacra, que é de Sabadell, onde iba a ser senón, que é o viño do Primitivo, o Lareo, acaban de darlle o Acio de Ouro. Isto non foi unha casualidade. Colabora con nós, por exemplo, na confección de vídeos, o rapaz de Modas Albers. Pois, bueno, este ano temos unha colaboración especial que foi un placer que contar con os rapaces deste instituto. Vamos a facer máis veces, porque a verdade é que foi moi bonito, é moi interesante. O cartel encantoume, porque é o que che recorda precisamente o nome da exposición, ou incluso o subtítulo dos cobertores. O que se facemos durante a noite, en certa medida, é destapar cobertores de emocións, precisamente. Vadelo ver ese día, as persoas que veñan, porque este ano son 3 artistas que, incluso a maiores de ser emocionante todo o que fan, dunha sensibilidade extraordinaria, eles como persoas tamén son emocionantes. Isto son xente moi interesante, non? O subtítulo, que é Pan e Chocolate, isto é un subtítulo que se nos ocurriu porque precisamente nas aldeas, tamén moitas veces nos povos, pero sobre todo os que vivíamos nas aldeas, o da miña xeración incluso, pois tiñamos un déficit de chocolate. Apenas había chocolate. Entón, chocolate significaba para nós algo moi importante. De feito, hoxe, como día Elena Viajaneiro, cando quitamos a piel de chocolate, a pasta, e collemos unha libra, que nos chamamos de libras, e o lemos, eso é para nós un placer extraordinario, non? Entón, o pan e o chocolate teñen relación coas emocións. Entón, eso é o que a nós nos interesaba este ano, plasmalo na exposición deste ano. A ver en que queda a cousa, vamos ver, pero invitamos a todo o mundo a que veña. Basámonos un pouco na idea dos cobertores, que é o título, que vimos tamén ali cando fomos visitar o Pazo. Ademais, podemos ver sombras que están feitas con idea dunhos esgrafiados que tamén existen ali no Pazo, e facer texturas un pouco dos propios cobertores. O pan e chocolate, pois, era como que recordaba un pouco a infancia dos propios donos do Pazo. Gustounos a idea e seguimos adiante con ela. A experiencia foi boa, a verdade, pasámolo ben facendo e creo que aprendemos bastante a desenvolvernos realizando traballos deste tipo. É unha maneira de traballar cos alumnos diferente, co mundo real, non só desde a aula, desde do abstracto, sino desde unha problemática real, como hai que solucionar un problema, como hai que facer un cartel, como hai que organizar toda a información que foi chegando, porque foron varios meses de traballo, donde eles fixeron un traballo colaborativo encargándose de todas as partes creativas que eu coordinei, pero os autores realmente son eles. E eu creo que aprenderon moito, que é unha maneira de aprender moi útil e que eu penso que non se lles vai olvidar nunca. E a experiencia de ir ali na inauguración, de estar ali cos artistas. Ven sendo tradicional xa os últimos 8 anos, se pode decir, no Pazo de Sabadell, no Pacio. A verdade, para min é unha honra poder colaborar desde o Concello de Chantada cunha exposición. Non é porque sexa só unha manifestación cultural, senón tamén porque é unha manifestación cultural no rural. Simplemente convidarvos a esta exposición que dará comenzo o vindeiro día 8, alongarase hasta o día 31 de outubro.